Bueno, gracias a todos. Antes de nada, gracias a Marcos e a Design Thinking por invitarnos aquí a participar nestas xornadas. E parabéns os que presentastes, que me pareceron un speech impresionantes. Eu non sei se tiña que estar ali ou aquí, pero o nivel que tedes é un nivelón. Vale. Mira, eu vou explicar o que é Helibiolux. Eu son Gerardo, son o CEO dunha empresa que se chama Itelsis. E hai 3 anos veu falar con nós Daniel. Daniel é un investigador top en bioimpresión, que foi profesor, entre outros sitios, en Harvard e MIT. Acaban de darlle 2 millóns de euros á Unión Europea para unha beca Consolidator para investigar. E dixo que no seu espírito maker el facía bioimpresoras. Entón eu pregunteille, por que non faz máis? Dixo que se necesitan cartos para desenvolver unha tecnoloxía. Entón eu falei con el e dixen, bueno, pois facemos unha cousa. Deseñamos a tecnoloxía, se vai ben montamos a empresa, que é Helibiolux, e se vai mal queda nun caixón como outras ideas que se intentan e quedan aí. A nos pasou moitísimas veces, desenvolver cousas que quedan no caixón. Entón, el un genio, hoxe non pode estar con nós, porque a diferencia de Maruxa, nos este ano tivemos que estar en moitos países, eso, para intentar vender a tecnoloxía. Non desde aquí non somos capaces, e ahora mesmo está en Sydney, pero ando para aquí. Pero senón, el sería capaz de presentar moito mellor que a min o que facemos en Helibiolux. Pero, bueno, como poñemos aquí, nos dedicamos a bioimprimir tanto microtecidos como órganos vascularizados. Que fixemos? Fixemos unha bioimpresora. A tecnoloxía é 100% galega. Facémolo todo aquí en Santiago de Compostela. Tamén colaboramos a nivel de IA coa Universidade de Santiago neso. Que nos diferencia desto? Por que diseñamos a tecnoloxía? Porque Dani, na súa labor de investigación, vía que o que había no mercado non permitía chegar aos niveles de investigación que el quería. Entón, se diseñou unha tecnoloxía diferente e máis innovadora que a que había. Que nos diferencia do resto? Pois que é multimaterial, podemos traballar con 5 materiais ao mesmo tempo en bioimpresión. Para que vos fagades unha idea, en impresión, todos coñecedes as impresoras 3D, que imprimen plástico, hai impresoras que imprimen metal, e nós o que imprimimos é un material que é biocompatible, é dicir, un material que permite o crecimiento celular. Nós utilizamos a luz, coa luz, digamos que utilizamos un material biocompatible que se chaman biotintas, e en función da intensidade da luz somos capaces de diseñar unha estructura tridimensional con maior ou menor dureza en función da exposición que lle damos de luz. Entón, podemos traballar con 5 materiales, por exemplo, se queremos facer un organoide, pois hai diferentes partes nese organoide que temos que facer biomateriales, imprimimos a nivel celular, a resolución é moi alta, para que vos fagades unha idea, se queremos facer calquer tecido ou calquer órgano, a partir de 200 micras de tamaño, que é un tamaño moi pequeniño, é moito menos dun milímetro, é necesario vascularización, é necesario irrigar todo eso coa sangue. Entón, temos unha resolución moi baixa, de 10 milímetros para traballar. E logo temos un software moi versátil que permite traballar con todo o que necesite. Pode cambiar, calquer investigador pode cambiar os parámetros para poder facelo. Entón, aplicacións que temos? Pois, bioimpresión para trasplante de tecidos, para facelo. O noso objetivo a medio plazo é facer órganos. Hoxe en día estamos moi longe deso. Estamos con partes pequenas facendo, pero o objetivo que temos a futuro. Bioimpresión de órganos nun chip pequeniño para facer mostras, bioimpresión de modelos de cáncer, ou cribado de fármacos, o que falabades antes, Aldán falaba da parte de fármacos e todo eso, os medicamentos como a investigación tarda, nos o que queremos é utilizar, por exemplo, células, aquí vedes, por exemplo, estos son células aquí de metástasis que vamos vendo como vai superando a barreira epitelial e vai chegando para estudiar procesos de metástasis porque se producen con uns órganos sí e outros non. Normalmente, cando tes un cáncer primario, pois a metástasis se dá en determinados órganos e outros non. Iso é o que nos permite investigar. E despois, o que facemos é diseñamos a tecnoloxía de bioimpresión e tamén diseñamos as biotintas. As biotintas é o material que vai ben coa bioimpresora e permite facer esa parte de investigación. A nosa estrategia de I+D é claramente diferenciación. Non queremos facer o que está facendo o resto, sino queremos estar en punta de lanza da tecnoloxía, por iso nos temos que mover moito. O plan de negocio é vender o que hai, ahora mesmo hai outros competidores de mercado, pero que venden moito, nos estamos empezando, pero a nosa tecnoloxía permite a investigadores
top, chegar un poquinho máis lonxe. E despois, por último, obviamente, como moitos explicastes aquí nos vosos speech, pois hai que patentar, tamén temos patente a nosa tecnoloxía. E a comercialización, este ano lanzamos a compañía no 2023, o ano pasado estivemos en Hong Kong e Sudáfrica presentando, este ano, coa axuda do IGAPE, que estás aí, gracias, co Galicia Exporta Empresas, pois fomos a Seattle a presentarlo no Termis World, que é o principal evento de biofabricación. Estivemos aí pouco en Fukuoka, en Xapón, tamén presentando tecnoloxía, e agora estamos en Sydney presentando. Para o ano que ven, o que queremos estar en Estados Unidos, a ver se co Go Forest, hai 2 días houve aquí unha xornada de Carolina do Norte, do que hai, somos capaces de introducir a tecnoloxía e somos capaces de introducirnos no mercado americano. Vamos, en principio, a investigación, porque para a investigación hai moitas menos trabas que, como explicastes aí no tema da columna, que para chegar directamente á aplicación médica. Na investigación, por exemplo, ahora, cando tivemos que meter a impresora en Australia para facer todos os experimentos, o decirlle que era investigación nos puxeron poucos problemas en aduanas. Se fora un material médico, houberámoslo tido moitísimo máis difícil para introducirlo. Bueno, o equipo, esta persona aquí é Daniel, como vedes está aí, pero bueno, foi profesor en Maastricht, en Granada, en Irlanda, en Harvard, ten máis de 60 publicacións, 4 capítulos de libro, participou en moitísimos congresos, é a alma mater do proxecto. Eu son o CEO da compañía, son Gerardo, e tamén temos Alfonso, que é unha persona que ten moitísima experiencia no ámbito da medicina para traballar. Queríamos presentar un vídeo para que vexades aí como funciona a tecnoloxía de Gelbiolux. Temos oficinas en Santiago e tamén na Coruña, no CICA. Aí na Universidade da Coruña temos o laboratorio de Daniel e aí temos o noso centro de investigación no que estamos. E quería de que veades funcionando un poquinho a bioimpresora no vídeo para que vos fagades un poquinho máis idea de como funciona isto. Entón, esta Alba é unha persona que traballa con nós, traballamos, como vedes, en automatización e impresión 3D, moito IA, que llevamos aquí. Ahora ides ver as nosas bioimpresoras que están aquí, temos dous bioimpresoras xa deseñadas, unha esta blanquiña que ves aquí e temos outra gris que veredes. Aí temos cada un destes son biomateriales distintos. O pocillo que tedes aquí, ves, estas son as dúas. Nos pocillos collemos as diferentes mostras e utilizamos a luz para facer unha estrutura tridimensional 3D. Temos detección automática de nivel para automatizar o proceso. Eso faise mediante IA. E aí vedes como se colles. Está detectando automáticamente o nivel. Pois o proxecto é 100% galego aquí, é moi maker, fixémoslo todo desde cero e nada. Ora os pasos é comercializar a tecnoloxía e seguir investigando, obviamente. E nada, moitísimas gracias. Non sei se tedes algunha preguntiña. Sí, aí, Aldán. Había un micro por aquí está. Esto me parece súper interesante, la verdad. Porque, de hecho, quiero decir, este tipo de biochips, habíamos estado muy interesados en eso, en mi equipo, porque es una forma muy buena de testear. A lo mejor, efectivamente, por ejemplo, es cómo de efectivo, es como tú predices. Pero uno de los problemas que, básicamente el principal, que había con esto,
es el hecho de que el cuerpo humano es un sistema muy caótico, en el sentido de que tú por mucho que intentes replicar un orgánulo de hígado, esa sangre luego pasa por el corazón, pasa por otros órganos, tiene un montón de interacciones con otras cosas que es muy difícil de replicar y eso, quiero decir, eso es uno de los grandes problemas que todavía están ahí por resolver, porque había otros chips que intentaban como conectar distintos órganos, sí, pero... Eso, no, de esto sí. Tenemos... Claro, pero digamos, ¿tú cómo ves que va a evolucionar esto? Es decir, ¿tú crees que realmente vamos a llegar como a algo que tenga como más garantía a nivel de como de fiable, digamos, es la reproducción que haces cuando utilizas alguna solución de este estilo? Pues mira, nos ahora mismo, Daniel, o que está traballando en facer un nódulo linfático completo dentro da súa parte de investigación. Nos desarrollamos a tecnoloxía en GelBiolux e a parte máis de investigación biomédica faise no Instituto, aí no CICA, no Instituto de Daniel. Nos a nivel de mostras somos capaces de reproducir a bioimpresión. O comportamento, como diste, é outra cousa. É certo que cabe decimos máis a medicina personalizada porque non todos os corpos se comportan igual. E un tratamento igual a mí me vai ben, a ti non, dependendo de como somos. Non? Pero si estamos traballando en ter cada vez máis reproducibilidade. Pero a parte destas de órganos en chips, esa parte de unión e todo eso se facía precisamente por eso, para intentar estudiar que mecanismos fan que vaya, por exemplo, unha metástasis de cáncer de colon, vai ao fígado e non vai ao ril ou non vai a outras zonas. Que diferencias hai? Pero para facer probas sí que sirven para ir probando. Sí. Hombre, ainda nos queda moitísimo por investigar. O que decíamos, de chegar a facer órganos nos queda, pero, por exemplo, ahora estamos traballando con temas dentais, con temas de córnea, temas de pel, iremos evolucionando, pero esta tecnoloxía nuns anos chegará seguro.